falo galego sen cancelas, sen ningún problema. Falei sempre galego. Eu falo galego sen cancelas. Os membros da miña familia comunícome sempre en galego. Cos veciños, cos compañeros do instituto, cos amigos de fora. Pois dependendo da lingua que eles me falen, eu así os contesto. Para min é moi natural falar galego e cos profesores que me falan galego sempre lles contesto en galego. Sempre en galego, tanto na familia como cos amigos. Relacionei-me sempre en galego, tanto... Cada día intentamos un pouco máis falar o galego. Tive 6 anos en Paraguai falando a miña lingua materna, que é o guaraní. Como verás, nos costa un pouco falar o galego, pero sí que nos gusta e o intentamos. Si podo responder en galego e me entenden, eu respondo en galego porque sei me expresar mellor que no castelán. Que teñen faltas que nos non temos e nos somos de fora, é como moi escasa, non falan casi nada galego. Case falamos máis nos en galego por a práctica que eles mesmos, que son galegos. No, eu agora relaciono-me en galego sempre que podo. No traballo suelo falar en galego e cos meus fillos, pero bueno, utilizo indistintamente. Igualmente nos sentimos moi incorporados na sociedade de galego. Meu fillo, por iniciativa propia, falou galego, creo. Que os nosos nenos falaron galego desde pequeno. De feito, xa aprendeu a falar castelán na guardería. A mí dame moita pena que a situación siga sendo a mesma ou peor que hai 40 anos. Dependendo con que me relacione, pode ter o seseo, pode ter a xeada. A miña xefa fala moito galego. E xo le contesto en galego. E cando alguén ven e fala a mí en galego, eu respondo yo debido ao respeto. Porque non teñan ni idea, siquiera que existía o idioma antes de vir. Para despois duns cantos meses, eso un ano, empezar a falar un pelín máis fluido. Nací en Parga, no Concello de Guitiri, na escola todos os rapaces falaban en galego. Que no fondo sí que hai unha valoración por parte deles. Incluso... os nosos fillos, e que foi para mí unha perda, ¿no? De que, sobre todo en Coruña, se non lle falas en galego os nenos, o perden. Que foi, eu a partir de entón empecé a falar en galego en todos os lados. Tanto... Algúns eles me falan así, me lo explican, entonces le falo en galego, pero que parecen de respeto. Pois, sabedes que? Que todas as de Carballo falaban entre las galego. O sea, era como unha sorpresa claro, para eles, claro, non? E é máis, e o seguinte que dixeron foi, de feito non se moven por qué, papá, pero nos empezamos a falar galego entre nos. Que... Gústame moito, pero coa xente que a mí falame galego, eu o intento, aunque non me saio de todo ben. Todo era máis consciente que quería falar galego, e intentaba, ou ainda que me falaran en castelán, falar en galego, e os meus fillos podéis tamén falar de galego. Gústame falar galego. Incluso eu tamén notei que o esquema mental, porque non sole falar en galego, sino a forma de que pensas, sí que eu, inda que eu falara en castelán de neno, sí que pensaba como unha persoa en galego. Eu falo en galego como meu mozo, sobre todo por WhatsApp, porque el falame en galego, entón eu contesto tamén en galego, e tamén por Instagram teño amigos que a veces falan en galego, entón... Cando hai xente que me fala en galego, evidentemente respondo en galego. A moitas veces falo en castelán, pero dame igual, sei que en galego me entenden. Con meus compañeros falo castelán, se xuxe o galego, pois sigo. Aquí no instituto depende de con quen falo, as veces falo galego, as veces castelán, en cambio sin inmutarme. Teñen que empezar elos porque senón non me atrevo. No fondo, o mellor só lle falta un empurrón.